A que están xogando Linda e Nina? Non sei, parece que dan golpes cunha especie de pá, unha pelota amarela. Igual é un limón e están facendo limoada. Pois vai a forma tan rara de facer limoada. Cada un espreme os limóns como quere. Aínda así, eu creo que están xogando a algo. ¡Au! Si que doen os limóns. Rafa, a min pareceme que isto non é un limón, é unha pelota pequena. A ver? É un limón, só que un pouco raro. Sinto, Rafa, non quería darche coa pelota. Fíxeno sen querer. A que xogades? O tenis é super divertido. Ou sexa, que non era un limón. Entón, ese espremedor? Non é un espremedor, é unha raqueta, porque o tenis xógase cunha pelota e cunha raqueta. Pois parece un coador de espaguetes. Pagata, pagata! Pois tes razón. Tamén podería servir como antena de radio para comunicarse. Non sei, coa lúa, se a orientas ben. Ai, se ti o dis. E como se xoga o tenis? Hai que golpear a pelota coa raqueta, como fai Nina. ¡Au! Parece que teño un imán de pelotas de tenis na cabeza. Sinto, Rafa. Vaya, pois sí que é difícil. Tes que darlle coa parte da rede da raqueta, non co bordo. Déxame a raqueta e facemos vos unha demostración. O xogo consiste en pasar a pelota ao outro lado da rede. Pero só pode botar unha vez no chan. Se bota máis, perde o punto. Ou se sae fora do campo tamén perdes. Punto, Nina! O punto é pra Nina porque botou fora do campo. Creo que o pillei. Linda, e isto que é? A central de transmisión de datos. Daqui transmítense as ondas á raqueta e dai á lúa, que sí? Ten o seu sentido, pero non, Rafa. A rede simplemente separa os dous campos. Vaya. Eu quero xogar. E eu? Aquí tedes as raquetas. Tú tes que darlle a pelota cando baixe, non antes. Rafa, o que hai que lanzar é a pelota, non a raqueta. Ai, au, ai. Outra vez. Onde está a pelota? Ai, é super difícil. Paso de xogar a isto. É unha leria. Eu tamén paso. Estou máis tempo no chan que de pé. Vos si que o estades pasando ben, Anda, intentade unha vez máis. Veña, a última. Vale, pero a última. Está ben. Por unha vez máis que caia non creo que pase nada. Ai, ai. Punto para min. Pero iso non vale, porque non lle daches coa raqueta, dacheslle coa orella. É que é moito máis fácil darlle coa orella que coa raqueta. Non sei, Tutu. Moito máis fácil. Punto para Tutu.
un novo deporte. Orella tenis. O orella tenis será fabuloso. Ei, por que non xogamos todos xuntos a dobres? Vos coas orellas e nós coas raquetas. Que vos parece? Atrevedesvos a xogar con 2 expertos xogadores de orella tenis? Xa veremos quen gaña.